En relación a como funciona o sistema eléctrico, o primeiro que hai que decir é que non é o mesmo enerxía que electricidade. Entón, primeiro falarei un poquinho do sector eléctrico, pero tamén tendo isto en mente porque nos vai a ser importante para a seguinte cuestión. Entón, como funciona o sector eléctrico español e onde están, digamos, as súas trampas? En primeiro lugar, o sistema eléctrico español é único, está unificado. De feito, está unificado incluso a nivel peninsular. Entón, eso ten unha serie de elementos que son importantes. En primeiro lugar, que como o sistema é único, a electricidade pode se transportar a priori desde calquera punto da península a outro punto da península e as tarifas van a ser únicas en todo o territorio. Eso que significa? A priori, desde un punto de vista de organización do sistema, pois parece que ten sentido, pero claro, eso acaba facendo que existan diferencias regionais, porque hai algúns territorios onde hai moita máis produción e hai algúns territorios onde hai moita máis importación de electricidade, que necesitan electricidade do exterior. Básicamente, eso o que significa é que hai certos territorios que son moi consumidores e moi dependentes de electricidade do exterior. Hai o caso paradigmático de Madrid, porque, por exemplo, Cataluña tamén é bastante dependente de electricidade, pero ten bastante capacidade de produción. Sin embargo, Madrid é basicamente un pozo sin fondo hasta o punto de que importa o 97% de electricidade que consume. É dicir, que prácticamente non producen ningún tipo de electricidade e eso obliga necesariamente a que haxa outros territorios que lle teñen que dar esa electricidade. Aí é onde nos situamos nós. De feito, a organización do sistema enerxético español eu creo que visibiliza moi ben esa orde centro-periferia que existe económicamente, onde hai determinados territorios que estamos moi especializados en dar materias primas ao centro do sistema. O centro do sistema neste caso é Madrid e a periferia neste caso somos nós, que somos uns dos territorios máis produtores e ademais máis exportadores. É dicir que, bueno, de feito, para que nos fagamos unha idea, exportamos máis do 30% da electricidade que producimos. Ano tras ano, o 30% do que nós producimos vai para o exterior. E iso quere decir que o 30% das externalidades, digamos, son do que consumen outros, pero obviamente temos que asumilas nós. E iso, pois iso evidentemente é un problema en termos ecolóxicos e de sustentabilidade. Digamos que esa sería a primeira cuestión máis en termos de electricidade. Pero ahora, se abrimos o foco, hai un elemento que aínda é máis importante, e é que nós, polo que acabo de decir, somos moi exportadores de electricidade, damoslle moita electricidade a outros territorios. Pero isto é aínda peor porque nós somos moi exportadores de electricidade, pero moi importadores de enerxía. E aquí é onde habitualmente non se suele falar desto. Sempre nos quedamos ca idea de somos exportadores de electricidade. Pero realmente Galiza ten que importar o 80% da enerxía que necesita. Por que temos que importar tanta enerxía? Porque non temos combustibles fósiles. Entón, o que acontece é que temos que importar carbón, temos que importar gas natural e temos que importar petróleo. Por que temos que importar tantas cantidades? Unha vez máis, porque nós somos proveedores de enerxía para o exterior. Temos unha refinería na Coruña que necesita moitísimos produtos petrolíferos, fundamentalmente crudo de petróleo, que transforma en parte para o mercado galego, pero na súa maioría para o mercado fora de Galicia. Necesitamos carbón para producir electricidade nas centrais de carbón, que felizmente están sendo pechadas, pero que é unha constante nos últimos anos, e necesitamos gas para unha central térmica que utiliza gas, que é a central térmica de Sabón, que tamén está na Coruña. Eso que quere decir? Que ao final estamos importando moitísimos combustibles fósiles dos cales a súa maioría non necesitamos, porque o carbón a priori non o necesitaríamos para as nosas necesidades eléctricas, pero si o necesitamos para exportar electricidade. O petróleo, en parte sí, porque, por desgracia, seguimos sendo unha sociedade moi dependente do petróleo, particularmente para transporte, pero estamos importando moito máis do que necesitamos porque temos que transformalo na Coruña para darllo despois a outros territorios. E co gas natural pasa exactamente o mesmo, que temos que importar gas natural do exterior para producir electricidade que en última instancia vai cara a exportación fora de Galiza. Eso entón, que nos quere decir? Que estamos situados nun punto intermedio da cadea de producción enerxética, digamos. Nós non somos produtores de materia prima e o que facemos son produtos elaborados para exportación. Non se trata de ter enerxía para nós, sino que se trata, en boa medida, de ter enerxía para o exterior, hasta o punto de que, como acabo de comentar, máis do 30% da electricidade que nos producimos vai ao exterior e aproximadamente o 50% dos produtos petrolíferos que importamos tamén van ao exterior. É dicir, que ao final temos un sistema que claramente está inserido como punto de transferencia de enerxía. É dicir, somos simples transformadores e estamos nunha posición periférica en esa situación.
Entón, digamos que ese sería o panorama xeral, onde temos unha forte dependencia enerxética, aínda que sexamos grandes exportadores, tanto de produtos petrolíferos finais como de electricidade. Digamos que ese sería o punto no que nós nos situamos. E agora, a seguinte pregunta, porque digamos que isto ven a raíz de que parece que hai unha nova vaga de expansión dos eólicos en Galicia. Entón aquí hai varias cousas que decir e hai moitos matices e probablemente a resposta non sea de branco ou negro, porque claro, se eu teño que escoller parques eólicos ou a central de Meirama, e sentindo moito para os traballadores de Meirama, que este é outro debate que tamén habería que ter, non? Pero claramente eu estou a favor de que exista un parque eólico que non vai a ter un impacto directo no medio en termos de emisións contaminantes. Eso non quere decir que un parque eólico non teña efectos medioambientais, porque si os ten. Pode telo, no, evidentemente un efecto paisaxístico obvio, pero tamén pode ter consecuencias en termos de animais, tanto en terra como de aves, etcétera, etcétera. É dicir que, bueno, incluso para os propios veciños que teñen ruidos. É dicir que tamén hai uns efectos claros aí. E sin entrar en que a produción masiva de eólicos tamén ten uns límites, porque necesitamos materiais raros para producir os eólicos, é dicir, hai unha serie de componentes de materiais que tamén se esgotan. E eso, pois, a nós parece que non nos importa moito. Se fóramos congoleños, probablemente nos importaría moito máis. Entón, digamos que excluindo ese elemento, que sería importante en sí mesmo, temos que, a priori, hai un efecto de sustitución onde estamos transformando o que eran a produción mediante carbón por produción renovable, fundamentalmente eólica, a priori unha boa noticia, pero se o pensas desde o punto de vista galego, non desde o punto de vista de produción eléctrica, tamén chegas á conclusión de decir, ostra, pero que eu estou sustituindo combustibles contaminantes por produción renovable que tamén ten impactos, pero en última instancia estou non facendo para exportar. É simplemente para seguir mantendo a nosa posición exportadora. Polo tanto, ao final, digamos que as enerxías renovables veñen a manternos na mesma posición da cadea. Non hai un intento de transformar esa posición, digamos que queremos máis eólicos porque temos máis industria, por exemplo, ou queremos máis eólicos porque as necesidades básicas da poboación en Galiza necesitan máis electricidade, que podería ser. Non, queremos máis eólicos porque Madrid sigue sendo un espazo netamente importador de electricidade. Ese é basicamente onde nos situamos, con carbón ou con eólicos. A partir de aquí, pois evidentemente tamén hai moitos matices. Eu, digamos que non teño unha posición negativa digamos, ca idea de construción de parques eólicos, pero dende logo que me parece vital é que haxa unha racionalidade na utilización de muiños eólicos para a produción eléctrica. O que non pode ser é interpretar que os nosos montes son a gran escala espazos para a produción eólica. E é certo que moitos dos parques que se están hoxe en día valorando son parques que están divididos no que parecen non tan grandes parques, pero que ao final son macroparques, tendo en conta que a tecnoloxía eólica cambiou e agora os muiños son moito máis altos, moito máis grandes en xeral e que teñen uns impactos que son diferentes. Claro, isto ao final tamén vai a ter unhas consecuencias e vai a ter unhas maiores consecuencias sobre o medio. Polo tanto, digamos que a miña visión estructural, digamos, non está mal esa transformación, pero desde logo o que é fundamental é que se racionalice o que se vai a producir en termos de muiños eólicos e de electricidade. Non ten sentido que sigamos sendo un espacio para a exportación de electricidade. Entón, digamos que o concepto clave para min sería o de racionalidade, e é o que parece que non está habendo. É dicir, que parece que despois de 10 anos de caos absoluto, por culpa basicamente do goberno de Feijóo, por paralizar o concurso eólico que ia desenvolverse a partir do ano 2009, agora entramos nunha voráxine na que todo vale e cantos máis parques mellor, e a transición enerxética, e claro, en nome da transición enerxética tampouco se poden facer cousas que non están ben pensadas por querer facela rápido. É dicir, perdemos 11 anos onde parecía que todo daba igual e agora de repente nos volvemos tolos tendo a maior ampliación de eólicos entre o ano 2021 e 2023 que viviu nunca na historia Galiza. Pois pareceme que non medir as consecuencias do que se está realizando. Entón, digamos que isto sería o panorama no cal nos situamos hoxe en día. É dicir, digamos que a posición é vai haber máis renovables que as que houbo tradicionalmente en Galiza, pero nunha posición netamente exportadora e netamente subordinada aos intereses económicos que non son os nosos. A partir de aquí, cal sería a alternativa? Digamos, esta última pregunta. Eu o certo que son bastante pesimista en termos enerxéticos, porque se analizamos non en termos de enerxías renovables, sino en termos de materiais
Que produzcamos con solar é moito mellor que producir con carbón, porque o carbón se esgota, e o sol non, pero claro, para producir paneis solares tamén fan falta materiais, e esos materiais sí que se esgotan. Entón, digamos que o incremento de producción eléctrica mediante renovables até o infinito é algo que a ciencia xa nos dixo que non pode ser, porque aínda que non se acabe o combustible, que neste caso é o sol, sí que se vai acabar o material para nos procesalo. Polo tanto, digamos que o que ten que haber é un esforzo moito máis grande nese proceso de transición enerxética, ten que haber un esforzo moito máis grande para a non utilización de enerxía, cara á eficiencia enerxética, para intentar facer o mesmo con menos, porque senón, digamos que este crecemento cara ao infinito das necesidades enerxéticas non é viable, é que simplemente non é viable porque o planeta non é infinito. Entón, digamos que a alternativa, que non está mal que vaya cara ás renovables, tamén ten que pasar necesariamente cara aos incrementos de eficiencia, e uns incrementos de eficiencia que poñan límite ao incremento de consumos enerxéticos. E iso implica, pois, en primeiro lugar, modificar o sistema de transporte actual baseado no transporte de un coche privado, implica cambiar os consumos eléctricos tamén para intentar reducir os seus consumos, e, polo tanto, ao final, estamos falando dun elemento que é prácticamente de transformar o modo de vida actual en Occidente. E o digo así, parece como moi soberbio ou que é unha verdade moi apocalíptica, pero que nos estamos enfrontando a eso. E literalmente estamos vendo como o incremento de consumos enerxéticos non é viable. O incremento do precio do petróleo nos últimos 10 anos demostra que o peak oil xa chegou. É dicir, que cada vez hai menos capacidade e menos disposición de consumir petróleo. E a medida que en China aumenta a renda per cápita e tamén se comeza a incorporar o consumo privado de boa parte da poboación china, que son 1.500 millóns de habitantes, e que ahora teñen a capacidade de consumir petróleo, que antes non utilizaban coche privado, pero en estos momentos cada vez máis utilizan coche privado, ese incremento de consumos enerxéticos, como vai a ser capaz o planeta de asumilo? Entón, claramente vai ter que haber algún tipo de racionalización dese mecanismo de consumo, onde Occidente temos que asumir que non podemos seguir realizando o consumo que realizábamos e onde a incorporación de novos actores mundiales, porque melloran o seu nivel de vida promedio, tamén ten que facerse sobre outras bases de consumo enerxético, porque senón o planeta que simplemente non vai dar, e o que vamos a ver daqui a 20 anos, pois en termos enerxéticos vai a ser moi intensa a transformación que vamos a ver nos próximos 20 anos, e no ano 2045, pois veremos que a situación enerxética é totalmente diferente.